A Fundación Manolo Paz inaugura cada ano as xornadas que levan o seu propio nome, homenaxeando a unha persoa importante dentro dunha especialidade artística. A escollida este ano é Luz Casal. O propio Manolo Paz eloxiou a súa traxectoria profesional, especialmente a súa música durante a pandemia. Bueno, pues ahora tenemos a Luz Casal, que nos da mucha luz en nuestros corazones, cómo nos ayudó cuando fue de la pandemia. Y bueno, pues habrá que reconocerle su labor y por eso le damos una estrella para que alumbre nuestros corazones. A artista mostrouse agradecida por recibir este premio e sinalou as similitudes entre a música e a escultura. Ambas profesións tratan de crear dende a nada obras que causan sensacións nos que as gozan. No hai nada máis maravilloso para mí que sentir, oír, escuchar a una persona que dice tal canción tuya me ha servido para esto. Eso es el honor mayor. Y el honor después viene que te premien. Dende a dirección da Fundación resaltaron a súa traxectoria e a súa faceta multidisciplinar, destacando do artista o seu traballo como intérprete e compositora, pero tamén a súa forma de ser vitalista, creativa e expresiva. Consagrada artista internacional, Luz Casal é capaz de poñernos a bailar a todos con Rufino e facernos sensibles con Piensa en mí. Como ti ben dis, a túa voz, a música, o que escribes e compós é a maneira máis natural de relacionarte co mundo. Dende o Concello mostraron o seu orgullo porque a vila acolla unha fundación como a de Manolo Paz e por entregar este premio a Luz Casal. A Consellería, pola súa parte, destacou a posta en valor das raíces dos dous artistas. E é precisamente ese sentimento de raíz o que lle posibilita tanto a Manolo como a Luz ser o grandes que son e ter unha obra tan coñecida, tan recoñecida e tan importante e que enche de orgullo pois a Galicia inteira, obviamente. A entrega do premio abriu o evento, pero as xornadas complementáronse coa exposición de Sandra Bahía, unha acción performativa e a música do Proxecto X, o Son das Palabras.